Moi boas noites, señores e señoras. 10 de xuño, son casi as 10 da noite, un día despois dese anuncio do alcalde de Compostela, do segundo alcalde de Compostela no que vai de legislatura, da súa dimisión após esa sentencia contra 7 dos concelleiros que dimitían a semana pasada.
o alcalde de Saínte, o señor Currás, nomeaba a Agustín Hernández, conselleiro de Infraestructuras, como novo alcalde de Compostela, e iso é o que imos a debatir fundamentalmente hoxe cunha mesa formada por representantes de catro forzas políticas. Paso a presentar Rubén Celo do Bloque Nacionalista Galego. Moi boa noite, Rubén. Moi boa noite. E benvido. Gracias. Tamén está con nós Aitor Bouzas, por segunda vez, do PSDG, das Xuventudes Socialistas. Boa noite. Tamén na mesa, que se estrena hoxe por fin, Pepe? Por fin. Boa noite, Aurelio. Boa noite, coordinador local da Nova. E para pechar a mesa, tamén estreándose hoxe, Ricardo Picás, da candidatura do Pobo de Compostela. Moi boa noite, Ricardo. Moi boa noite, Aurelio. Bueno, se vos parece, querería comezar cun titular dun minutiño de cada un de vos sobre un pouco a análise que facedes da situación do Concello, da legislatura e un pouco tamén as perspectivas de cara ao último ano do que queda. En minuto complicado, pero... A modo de titular, teremos despois tempo para profundar. No, a ver, eu creo que a situación na que está Santiago é límite e que o Partido Popular tivo unha actitude tremendamente responsable en todo este proceso con esta cidade. Non son 3 alcaldes en 3 anos, algo inaudito no municipalismo, xa non galego, senón en todo o Estado. Chegou a haber 10 dos 13 concelleiros do grupo de goberno imputados nalgúna das 6 causas judiciais e chegamos ao esperpento de que hoxe só quedan 2 persoas dos 13 concelleiros eleitos na noite electoral polo Partido Popular e que quedará finalmente nunha sola persoa, non? Incluso coa posibilidade de que o novo goberno que se forme en Santiago teña unha mollería de concelleiros non electos co que supón eso de atentado á democracia. Por lo tanto, eu creo que o Partido Popular foi a organización política que máis dano lle ten provocado a Santiago de Compostela na súa etapa democrática e que o tándem Currás e Conde Roa, desde logo, son os peores alcaldes da etapa democrática en Santiago de Compostela. Pois hai que titular de Rubén. Comezando polo final, do bipartidismo, sempre que criticaron eles, podemos falar do bipartidismo dos 2 alcaldes que marchan. Ese é o bipartidismo que defende o señor Feijóo. Sempre está coa gobernabilidade, pero ao final o que está conseguindo é que se está é o que queren facer coas súas maiorías absolutas, pois a verdade é que é unha verdadeira vergonza porque pasou de ser a capital de Galicia a ser a capital da corrupción. Os medios de comunicación non só en España, non só en Galicia, senón tamén no mundo nos ven agora como a capital da corrupción, porque cada día tiñamos unha nova do Partido Popular que nos deixaba en ridículo diante de toda a propia cidadanía e tamén diante da democracia, porque aparte Santiago antes era referente por outras cousas, era referente pola súa cultura, tamén quizáis pola propia significación que ten a propia catedral de Santiago, pero é por moitísimas outras cousas e agora é pola corrupción. Ese é o legado que deixa o señor Feijóo, porque ao final é o culpable de todo isto. A ver, eu penso que o problema que ten esta decisión de Núñez Feijóo é que non soluciona os problemas de fondo que arrastra a cidade, non? Coincidindo co que comentaba Aitor e co que comentaba Rubén, eu penso que existe outro elemento, non? Que é o marketing político e unha operación oportunista de cara ás vindeiras eleccións municipais, non? Estamos ante unha operación de marketing deseñada pola Xunta de Galiza que non busca solucionar os problemas de Compostela e que tampouco pode borrar da memoria da veciñanza pois a Conde Roa, a Adrián Varela intentando botar do seu traballo a un sindicalista da CIGA, bueno, a muller dun sindicalista da CIGA, perdón, e que de alguna maneira... Despois o proceso, non? Cando lle poñen o abogado... Claro, incluso, bueno, levamos 15 días onde se está debatendo sobre un novo grupo de goberno marcado a dedo, como dicía Rubén, que non sabemos agora se vai a estar, se non vai a estar. Eu penso que é algo moi cortoplacista e que só ten o interese, bueno, pois dun lavado de cara que eu penso que dende a rúa e dende a movilización imos a conseguir parar as diferentes forzas de esquerda da cidade. Ricardo. Pois para min a situación do Concello é de parálisis permanente, non, Pepe? É dicir, son unha parálisis permanente, absoluta, estas persoas, non? E dende a nosa diagnose, dende a candidatura, é que todo isto é un modelo de cidade totalmente destruída, que foi aos poucos polos partidos tradicionais, e que agora o PP arrasou absolutamente con todo. Entón, non é mudar e dicir simplemente que este aí o Partido Popular e que hace 2 alcaldes, porque, vamos, empezou Conde Roa empezou arrasando absolutamente con todo, empezou que el, subindo os impostos aos propios veciños, é dicir, el ten a gracia de que realmente el fora acusado por fraude fiscal. Despois, tamén hai gracia de que se podían coller por moitísimas cuestións de corrupción, podíanse coller a estos edís, e ao final as leis internas do propio Partido Popular
É dicir, o que fixeron foi que, como Al Capone, que colleran por apoiar a outras persoas. É dicir, por financiar. Entón, estamos que no mesmo, é dicir, o Partido Popular o único que pretende é simplemente lavar a cara, pero nós o que temos que propoñer dende aquí é que dende a base, dende o cooperativismo, dende a xustiza social, entre todos, creamos unha Compostela para Compostela. Bueno, pois agora imos seguir, antes imos ver unha peza a semana pasada, colectivos cidadás, membros de partidos políticos, movimentos sociais da cidade manifestábanse polas rúas de Compostela, concentrábanse primeiramente na Praza do Toural e remataban esa manifestación que percorría o Casco Vello diante do Concello. Ali podemos recoller algunhas opinións sobre a situación na que se atopa nestes momentos o Concello de Compostela. Podes escoitar un pouquinho? O mínimo que exiximos é a disolución do Concello e que non haxa ninguén que aceite, sen ser cargo eleito, colocarse ali, non? Ainda que sexa, ainda que a lei de partidos, a reaccionaria lei de partidos o ampare, pensamos que ninguén, por unha cuestión de honestidade, debería prestarse a iso. O que queremos é a disolución do Concello e, bueno, outras regras do xogo diferentes, non? Vivimos nunha democracia e isto non é unha democracia. A xente non pode ter un goberno tanto aquí en Santiago como en moitos sitios. O sea, é inadmisible e ten que cambiar xa. Non se poden rir de nós a xente a que lle votamos. Temos que cambiar as cousas porque senón é iso. A democracia básese noutros principios, non en isto. E son uns sinvergüenzas. O sea, non pode ser, é inadmisible. Os dous únicos membros que quedan do equipo original do goberno son o alcalde non electo Ángel Currás, que está imputado nun caso bastante grave de acoso a un policía local, o comisario, e Reyes Leis, que tamén polo que trascendeu a prensa, pois ten uns teixemanexes bastante turbios, co cual eu creo que están totalmente legitimados para seguir exercendo eses cargos. Os demais xa, a ver a quen entra ahora, pero disolución do Concello xa. Bueno, esa análise que fago eu, aí, máis que nada, que isto é impresentable, non? Xa chego a un punto que é inasumible pola cidade, que ahora mismo este gobernada por dúas únicas persoas con todas as atribucións esas dúas persoas, bueno, xa non ten sentido, non? Alcalde imputado, é dicir, deberían disolver a corporación e convocar novas eleccións, ou, iso creo que é a opinión un pouco de sentido común. Pois esas eran algunhas das opinións que pudemos recoller. Falábamos antes, alía pola mesa. Temos xa nomeado o terceiro alcalde da cidade, Agustín Hernández, o conselleiro de Política Territorial, de Infraestructuras. Hoxe falaba, ou declaraba, que quere voltar á normalidade, apenas a xa menos dun ano das próximas eleccións. É posible voltar á normalidade? En que termos sería posible voltar á normalidade? Bueno, a ver, eu en primeiro lugar creo que isto non ten unha responsabilidade individual e tampouco vai ter unha solución individual por moi San Agustín que veña agora, non? Entón, para centrar o tema, quero dicir, aquí hai unha responsabilidade colectiva do conxunto do Partido Popular, porque é o conxunto do Partido Popular quen avala unha candidatura encabezada por Gerardo Conde Roa, sabendo todo o mundo que era Gerardo Conde Roa e o equipo do que se rodeaba. Foi o Partido Popular quen alentou, quen deu apoio, quen deu respaldo, que afianzou nos seus postos a todas estas persoas a medida que se foron coñecendo esas causas judiciais, que repito, 6 causas judiciais con todo o que se foi coñecendo nos sumarios, e a cada dato novo a resposta de Feijóo e da dirección política do PP era mantelos nos seus postos. Foi o PP quen decidiu... Despois falaremos tamén do papel de Feijóo, que parece que quere zafar. Claro, non, pero non zafa, porque, mira, entre outras cousas, foi tamén o Partido Popular quen decidiu facer ouvidos sordos a unha proposta que eu creo que non só defendida neste caso polo BNG, sino por outras forzas políticas, e eu creo que, ademais, por unha parte importante da ciudadanía, que era a disolución da corporación, e cando se podía
convocar eleccións anticipadas e, polo tanto, darlle a voz á cidadanía, non? E é responsabilidade do Partido Popular someternos a unha situación absolutamente rocambolesca, que son, despois destes tres alcaldes, vamos a ter de alcalde o número 25 desa candidatura, o último que pechaba a lista. Pero para min o que me parece máis preocupante é que se poida chegar a plantexar que poida ter a capital de Galiza, posiblemente, eu creo que o único concello do Estado español, no que habría un goberno onde a maioría dese goberno non pasou polo sufraxio das urnas. Eu creo que non é admisible pasar da democracia á dedocracia e da soberanía popular á solución do Partido Popular. Son cousas diferentes, non? E nese sentido, eu creo que hai unha responsabilidade colectiva e a normalidade neste Concello non se vai a recuperar de todo até que volvamos a pasar polas urnas e sexan os veciños e veciñas de Santiago quen decidan co seu voto cal debe ser o futuro desta cidade. Por lo tanto, eu creo que a solución non vai vir exclusivamente porque veña Agustín Fernández ou outro tipo de persona, porque, como comentaba Pepe, eu creo que isto ten unha parte moi importante, non sei se de marketing, o que está claro que Feijóo, máis que pensar nas solucións para Santiago, está pensando en cal era a mellor solución para o Partido Popular para maio do ano que ven, que son cousas diferentes. Xusto, eu penso que todo ao final acaba nun mesmo punto, non están mirando o ben da cidadanía, o ben da cidadanía serían outros xa dende aí moito tempo, están mirando o ben do Partido Popular, como tamén o candidato que van a poñer o ben para o Partido Popular, non para a cidadanía. Eu penso que, claro, a responsabilidade de Feijóo, toda. Eu penso que o responsable de todo isto. Responsable por qué? Porque no medio de todo o problema marchou ao Xapón. Como xa fixo nas eleccións, vai de viaxe porque se cree Willy Fogg, está experimentando novos mundos por aí, pero despois, cando ten que tomar decisións e dar a cara, non o fai en marcha, pero é o que fai no goberno da Xunta de Galicia. Iso é o modelo que quere levar o señor Feijóo tamén ao Concello de Santiago. Había algún xornal hoxe que dicía, bueno, Feijóo, gracias á presión de Feijóo, ao alcalde vaise, non? Sí, claro, gracias á casi non guarda a figura de Feijóo. É que ao final teremos que darlle as gracias. A pregunta é por que agora? Por que agora? E por que iso non se puido facer hai un ano? E por que hai un ano ante... A mí facíame moita gracia unha expresión que utilizou Currás para despedirse nesa despedida subgéneris que víamos o outro día, que era algo que non repetimos moito. Unha situación excepcional require de medidas excepcionais. Eu entendo que unha convocatoria de eleccións anticipadas é unha medida excepcional, pero se daban todos os condicionantes para facelo. Por que non se fixo naquele momento? Por que non se fixo? Por que o Partido Popular prefire nomear a dedo o grupo de goberno de Santiago que pase polo referendo das urnas? Bueno, pois evidentemente, porque non pensa en Santiago, sino que pensa nos intereses propios do Partido Popular. Despois hai outro elemento, que unha xestora tería moito menos poder que esta dedocracia posta por esta xente, non? Unha xestora tería moito menos poder para levar a cidade de aquí ás vindeiras municipais. Que curiosa esa contradición, non? E que nas propias municipais, bueno, pois se mirara a correlación de forzas, non? E despois eu penso que Agustín Hernández tampouco unha persoa, bueno, está pasando moi desapercibido, non? Se pensa con, bueno, unha persoa de peso dentro do Partido Popular, pero eu non lembraría a relación estrana que ten entre as áreas de responsabilidade que tivo e a súa vida na empresa privada, non? En maio de 2010, despois de que pasara por Puentes e Calzadas, esa compañía levouse unha adxudicación que era a segunda máis cara para levar o tramo Brión-Noia. E, bueno, ese tramo fora a parte cancelado polo bipartito na época de Teresa Taboas, precisamente polo tema do impacto medioambiental, non? Entón, claro, quero dicir, sei que non é ilegal, non? Que unha persoa entre no mundo da empresa e despois vaya á política, non? Pero cando se fai en repetidas ocasións nas áreas xustas onde se gestionaba iso, eu penso que o que fai é aumentar a desafección política e aumentar esa distancia, non? Porque evidentemente, claro, a xente pensa cousas que vimos, non? Cos regalos da hostia e con outros agasallos que nos están chegando. Claro, isto é un caso evidente de portas giratorias. E despois tamén o PP está inventando a dimisión esta 2.0, non? Paula Prado deixa de ser portavoz parlamentaria pero sigue sendo deputada. Ángel Currás non sabemos aínda moi ben o que vai a facer ca súa vida. Os titulares, non? Con toda esta xente que va a entrar no novo goberno, non sabemos se se quedan ou se van. Penso que estamos nunha situación bastante complexa. Por ele seguiría sendo alcalde. Eso claro, ele quedaba aquí para pilotar o barco e garantir. Madre mía, non? Se a gobernadora está garantida
por un señor dobremente imputado que foi o cabeza visible deste auténtico desastre, pero ademais hai unha cousa que non hai que olvidar, non? Quer dizer, todo isto é terrible desde a perspectiva do dano que provoca a cidade, o nome de Santiago, a desafección da cidadanía cara as súas institucións, pero claro, o máis terrible de todo é que o Concello está absolutamente paralizado. Hoxe me dicía un vecino, pero claro, que eu non sei a quen dirixirme. Cando nomeen os nomos responsables de cada área, haberá áreas que van polo cuarto, quinto cambio neste mandato. E a xente di, mire, a quen lle teño que pedir un contenedor? Ou, mire, que aquí a farola non funciona, a quen me dirixo? E hoxe se dá a situación tan rocambolesca que na capital de Galiza quedan 4 concelleiros do Partido Popular de 13 e repártense entre dous todas as competencias do Concello de Santiago, a policía, os deportes, os parques de xardín, entre Reyes Leis e o señor Currás, que evidentemente non creo que este moi centrado hoxe nos problemas cotidianos dos veciños. Entón, todo isto, o problema é que ten unhas consecuencias prácticas e quen paga os pratos rotos sempre son os mesmos, son os veciños e as veciñas de Santiago. Por lo tanto, eu sí que creo que urxe acabar con isto dunha vez, que volva a normalidade, pero a normalidade de verdade e a normalidade democrática, e esa solo virá despois de pasar polas urnas. Ricardo, a que normalidade é posible voltar? Que normalidade? É dicir, a normalidade que tuvo o Partido Popular ata agora foi actuar como unha mafia. É dicir, como lle explica simplemente a veciñanza de que o 25 da lista e o terceiro de Feixóo este hora como alcalde. É unha mafia porque manda, ou como se pode decir na película, que manda o señor Lobo a limpar os cadáveres. Manda a limpar os cadáveres políticos absolutamente que hai nese concello. Despois, non teñen legitimación ninguna as persoas que van colocar nesos postos, porque na lista van estar 4. A parte non ter legitimación ninguna democrática por parte da veciñanza, tampouco teñen unha legitimación tampouco xurídica, posto que se están basando nunha lei de excepción que se foi para Euskal Herria, para ocupala. Eso é importante. É dicir, estánse nunha lei de excepción, basándose para perpetuarse no poder. Entón, dende a veciñanza, temos que dicir basta. Basta xa ese tipo de cuestión. Podemos ser na lei de partidos. Claro, que eu creo que eso hai que explicarlo, non? Quer dicir, isto se pode facer porque no seu día, con a lei de partidos, unha lei absolutamente infumable e profunda... Hemos de chamar a Mario Pais, que non vai explicar moi ben. E profundamente antidemocrática, un dos seus apartados, pensados sobre todo para velas pequenas de Euskadi e de Navarra, pois estaba pensado sobre todo nun contexto onde seguía existindo violencia, onde había ilegalización de forzas políticas, en determinados concellos pequenos que había alcaldes que salían con 4, con 5 votos, que despois non querían exercer, a posibilidade de que se acabara a lista e poder nomear xente de outros concellos para non ter que disolver as corporacións e demais. O sea, unha cuestión absolutamente de excepción e demais, non? Bueno, estáse a empregar ese subterfuxio que dá a lei, por dicirlo así, nada máis e nada menos que para renovar todo o goberno da capital dun país. O sea, é absolutamente impresentable. E, sobre todo, que se agotou a lista e que teñen que nomear unha persoa que non sei que non... Bueno, pois mira, hasta chegado o caso, pois se podría falar. Ahora, que a maioría dun goberno do Concello da capital deste país este nomeado a dedo e que non teña aval das urnas, bueno, eu creo que unha anomalía que non se pode permitir que pase sin pena nin gloria. Eu creo que un auténtico atraco democrático, non? Porque xa digo, non pasa absolutamente ningún concello de Galiza nin do Estado español, non? E eu, mire, quen queira ser concelleiro, que se presente a unhas eleccións e que poña o seu nome nunha papeleta e se os veciños e as veciñas o respaldan, pois acabará sendo representante da veciñanza. O que non ten sentido é que sexan representantes da veciñanza xente que a veciñanza non escolleu, que quen a vai escoller é o Partido Popular. Pero, no final é algo normal, non? Porque todos eses que faltan na lista do Partido Popular están completamente avergoñados e non queren formar parte deste escándalo. E por iso é o normal, porque é que están dando tanta vergonza que os propios seus non queren dar un paso adiante. Aparece Agustín como home de confianza de Feijóo, non? É que fíxate un dato que non é menor. O PP ainda ten... 20 segunditos que vamos chamar a Mario Pais. Só a cuestión, porque claro, é que é posible, quer dicir, o PP ahora mesmo ten que cubrir 9 vacantes e quedanlle 11 personas na candidatura. Entón, é posible, quer dicir, entón a mí non me digan que casualmente ahora desas 11 ninguén quere ir a este candidato, porque sona un pouco raro. E vai traer Agustín 11 a dedo, non? Bueno, sona un poquito raro, non? Entonces, que non nos tomen o pelo e que non se burlen da democracia e da vontade popular, non? Bueno, pois ahora sí, neste momento imos intentar falar con Mario Pais, politólogo, xornalista, un deses mozos que nestes momentos se atopa fora do país, traballando na emigración. Bueno,
nos atender desde Madrid. A ver se damos falado con él. Moi boas noites, Mario. Mario? A ver se podo escoitar o retorno. Mario? Bueno, a ver se é posible volver con Mario agora, a ver se podo escoitar o retorno do saúdo. Se vos parece, por seguir avanzando un pouquiño, que mecanismos podemos poñer en riba da mesa? Mecanismos tanto xurídicos como de participación popular, que contrapesos se pode poñer, neste caso estamos falando do poder municipal, para que estas situacións de parálise non se podan volver dar, volver a acontecer. Para empezar, eu penso que ten que haber unha postura clara dos partidos. É dicir, temos que chegar todos a un consenso para que isto non poda volver a suceder. E para iso falta un compromiso serio de todos os partidos para a loita contra a propia corrupción. Como se fixo contra o terrorismo, pois agora temos que loitar contra a corrupción porque é unha lacra moi importante nesta sociedade. E por iso, e para que a cidadanía volva a creer outra vez na política, volva a creer tamén nas súas institucións, temos que facelo, pero por responsabilidade. E por iso, o primeiro que hai que facer é, os partidos teñen que comprometerse a ser o máis rigurosos posibles, pero tamén rigurosos a hora de que, polo menos, teñen que manter unha postura. O señor Feijóo dixo no Parlamento de Galicia que se eran imputados os concelleiros que os faría dimitir. Despois dixo que non, que as normas do partido eran outras. Despois, cando teu que der o paso tamén, xa estaba directamente en Xapón. E despois, a día de hoxe, nos está deixando a propia ciudadanía sen ningún tipo de apoio, nin tampouco de responsabilidade, porque el tiña que tomar unha decisión seria e tamén apostar por un goberno que fora responsable, pero xa non só agora, porque agora estamos xa nesta situación de excepción, senón que tiña que tela tomado cando foi posible, porque agora xa non nos vale de nada que choremos todos, esta que é unha mágoa e que agora ven o noso Salvador e que agora o señor Agustín, gracias a él, a cidade de Santiago vai a gañar toda a credibilidade que perdeu por culpa do seu propio partido. Eu penso que iso é imposible. Non, a ver, eu penso que o que tamén é importante, non, que pensemos a democracia non só como algo de ir a votar cada 4 anos, sino de artellar mecanismos de participación cidadá e de alguna maneira, sair das 4 paredes das institucións e artellar mecanismos de participación por abaixo. Eu penso que ese tipo de mecanismos tería permitido que non se chegase a esta situación e eu penso que o Partido Popular o que fixo neste caso foi xestionar dunha maneira magistral os tempos para impedir que as urnas se abriran, porque agora parece que teñen un problema con que a xente vote, o vemos en Cataluña, o vemos tamén en clave Estado co que está acontecendo ca monarquía, o Partido Popular, e penso que tamén o Partido Socialista teñen un evidente problema ca democracia, e eu penso que nese sentido hai que buscar mecanismos de participación que vayan máis alá de votar cada 4 anos. En relación a Compostela, eu penso que Conde Roa foi o cabeza de cartel, foi o proxecto co que se presentou Compostela, co que se presentou o Partido Popular en Compostela. Eu penso que unha marca desgastada, e claro, agora ven Agustín Hernández, un señor que naceu en Madrid, que se presentou o Parlamento nas listas da provincia de Pontevedra, que ven a salvar a situación. Penso que é algo totalmente anómalo que o número 25 da lista sexa a persoa que leve a alcaldía da cidade, e penso que todavía vamos a ter respostas. Eu non sei se esta operación de marketing da que falaba antes vai a sair ben ou non para o Partido Popular. Sí, eu creo que hai cousas concretiñas que se podían facer mañá se houvese vontade política. Entón, habrá que preguntarlle a que non está disposto a apoiar este tipo de medidas porque non as apoia. E digo 2 ou 3. Primeira, modificación desa lei de partidos. A lei de partidos é aberrante de arriba a baixo, pero, neste caso en concreto, eu creo que todos poderíamos coincidir en que non pode haber ningún goberno que teña unha maioría de concelleiros que non pasaron polas urnas. Que é unha aberración. Hai que modificalo. E que teña máis poder, incluso que unha hipotética xestora. E nese sentido, nos levaremos unha proposta concreta ao Bloque Nacionalista Galego con os seus diputados e veremos se todo o mundo se retratará ali o que vota. Segunda cuestión, eu creo que hai que ter tolerancia cero ca corrupción e cas malas prácticas especialmente graves como as que vimos aquí e que crean unha gran alarma social. E tolerancia cero quere dicir que cando hai un cargo público que está imputado por corrupción, non por outro tipo de cousas, por corrupción, eu creo que se ten que apartar de inmediato. E se non a fai motu propio, ten que haber un consenso, de que teñen que ser as propias direccións dos partidos políticos que os aparten e que os
aparten fulminantemente, porque o que non se poden tolerar son casos como os que estamos vendo. E eu creo que a ética e a ética política están por riba de calquera código ético. Por que digo iso? Escoitamos 20.000 veces a Feijóo falar de é que poden seguir porque o código ético do PP di que se non teñen medidas cautelares aquí non pasa nada. Claro, que Conde Roa no seu día, segundo o código ético do PP, non tiña que dimitir. A Conde Roa non lle aplicaron medidas cautelares. É ético, é aceptable que un señor que defraudou 300.000 euros na Facenda sexa o alcalde de todos Compostela? Evidentemente, non. Que quere dicir iso? Bueno, pois que o código ético do PP non vale absolutamente para nada, simplemente para darlle cobertura a unha panta de mangantes en moitos casos. Segunda cuestión, eu creo que hai modificacións que son necesarias tanto na lei de contratos, que é un colador para moitas cousas, como noutro tipo de ámbitos. E por último, eu creo que a sociedade ten que castigar este tipo de comportamentos na urna. Porque, claro, a indiferencia fainos cómplice de todo isto. A indiferencia fainos cómplice. E eu creo que non podemos facer callo. E eu o que teño percibido en Santiago é que foron tantas e tan seguidas que hoxe a xente xa nos escandaliza, non? Hai que escandalizarse. Hai que escandalizarse e non hai que admitir este tipo de comportamentos como normais. E hai algo que é importante, e iso hai que denunciarlo nas institucións, temos que denunciarlo os partidos políticos, pero ten que denunciarlo a xente na rúa e no seu día a día, e non se pode ser cómplice deste tipo de prácticas. Ahora, para ir cara ao final, falaremos diso, porque a pesar da situación tampouco dá a sensación de que é unha movilización excesiva da ciudadanía en Compostela. Imos a ver se agora sí podemos falar con Mario Pais, a ver se podo escoitar ese saludo de volta. Estamos chamando. Boas noites, Aurelio. Boas noites, Mario. Ahora sí que te podo escoitar perfectamente. Que tal? Vale, moi ben. Bueno, comentaba antes que eres politólogo, xornalista e un dos mozos que desafortunadamente ten que buscarse a vida fora do país a día de hoxe. Pois sí, aquí en Madrid me atopo, e dende aquí vos falo, encantado de poder interviros en o vosso programa. Bueno, estamos analizando un pouco o que aconteceu no Concello estes días. Que posibilidades, desde o punto de vista legais, tiña o Concello? Unha vez que os concelleiros, 7 concelleiros, anunciaban a súa dimisión, que posibilidades legais tiña o Concello? Que pasos podía dar? Pois ben, a ver, o Concello tiña varias opcións. O Partido Popular, neste caso, podía sustituir os edís condenados, podía facer correr a lista e no caso de que os membros da lista non fosen os suficientes, incluídos os suplentes, pois tiña opción a lei electoral, contempla opción de que o partido nomea persoas totalmente externas que non concurriron na lista electoral para ocupar cargos de concelleiros. Esa era unha das opcións que finalmente pola que se decidiu o Partido Popular de Santiago, seguramente co beneplácito e o consello do presidente Feijóo. Outra opción que tiñan era intervir o Concello. A Xunta de Galiza podía solicitar ao Consello de Ministros, que quen toma a decisión, que intervira o Concello e que designara unha comisión xestora que sería quen gobernaría o Concello de Santiago durante os seguintes meses ata a próxima convocatoria de eleccións, que, como marca a lei electoral, convócase sempre no último domingo do mes de maio. Bueno, no cuarto domingo do mes de maio. Cabían eleccións parciais no Concello? Non cabían eleccións parciais por unha cuestión, que como todo este proceso tuvo lugar xa a mediados, finais de maio, os edís que foran elexidos nesa convocatoria non cumplirían un ano de mandato. A lei establece que unha vez que esos edís tomen posesión teñen que haber un ano por diante hasta a próxima convocatoria de eleccións. Como todo este proceso tuvo lugar a finais durante entre o 15 e o 30 de maio, pois esta opción quedou totalmente descartada. Pois moitas gracias, Mario, por aclararnos un pouquiño que as posibilidades que había. E un saludo moi forte e unha aperta. Un saludo para vos tamén, unha aperta moi forte e moitas gracias. Boa noite. Boa noite. Contaba a esa situación, queda menos de un ano para a celebración das eleccións, foran 22 de maio e estas decisións se precipitaban xusto despois desa data, xa menos de un ano, Ricardo.
Sí, dicir, nós nunca acreditamos nunhas eleccións parciais, ningún tipo, porque o que pensamos nós é que realmente o que había que facer desde un primeiro momento, na primeira asamblea que houve en Compostela, foi a disolución do Concello. É dicir, é o único garante que haxe unha disolución do Concello que os participantes, é dicir, tanto de veciños como institucionais, pois fixeran unha xestora, facer unha política, é dicir, real de contratos xestionados e fiscalizados por veciños, e despois de que todo isto ten que ir ponderado totalmente polos movimentos sociais. É dicir, non podemos, é dicir, todo durante este ano, o primeiro que fixo Conde Roa foi atacar os movimentos sociais. O primeiro que fixo foi cargarse a NASA. O segundo foi a ir a pola xente do Pichel. Ir a pola xente da Sala Llago, el de policía, ali diante. Entón, non podemos permitir ese tipo de prácticas. E temos que ponderar que toda esta xente, todas as iniciativas de cooperativas, de grupos de consumo, de proxectos integrais, absolutamente toda a sociedade viva que desta cidade, pois este aí, o día a día. Eso sería a maneira, é dicir, porque senón voltaríamos a mesma lameira de sempre. Bueno, pois vamos a seguir avanzando no programa, porque a actualidade está dando moito de sí. A semana pasada pedíamos que as novas foran un poquinho máis separadas. Mañán, no Congreso, vaise debatir esa lei de abdicación que vai habilitar o mecanismo para o que vai acontecer nos próximos días na xefatura do Estado. Imos ir a vídeo antes e a volta xa imos debater esta cuestión. Como dicía, mañán chega esa lei de abdicación ao Congreso. Tamén falaremos da iniciativa legislativa popular que pretendía levar a CIGA con 100 medidas ao Parlamento Galego para que se debatiran no Parlamento Galego polos representantes ali eleitos. Suso Seixo defendía esa iniciativa desde a tribuna, pero cos votos do Partido Popular impedía que o procedimento avanzara. Imos ir a vídeo. Tamén lembrar que mañán, que me está comentando o compañeiro Fabián, o realizador, que mañán cúmplese o primeiro aniversario de Irmandade TV. Foi un 11 de xuño de 2013 onde este presentador fixo o ridículo cando isto comenzaba. Afortunadamente, todos, incluído eu un poquinho, tamén fomos medrando ao longo deste ano, pois dotámonos dunha base que creemos que nos vai permitir seguir millorando, seguir avanzando e poder chegar algún día, por que non, a ter unha verdadeira televisión galega enclavada na esquerda política que non dependa das boas intencións ou das boas conexións con calquer tipo de goberno. Como dicía, imos ir a vídeo e agora a volta seguimos comentando a actualidade.
porque Galiza precisa dun proxecto de comunicación comprometido. Irmandade TV, a túa televisión galega na rede. Tamén benestar. Benestar. É absolutamente necesario incluir a dimensión do benestar en calquera proposta de futuro. Víctor. Fun eu. Víctor, dime. Sí. Bueno, con ese momento tan simpático remata ese vídeo, non por velo máis veces deixa de ser simpático. Bueno, mañán chega ese decreto aprobado polo Goberno ao Congreso e a pregunta penso que é obrigada para Aitor Bouza, que penso que estiveche aquí no especial eleccións, bueno, despois vinte moi activo nas redes sociais demandando un pouco un debate no interior do partido sobre a fórmula de Estado. Mañán parece que o Grupo Socialista, salvo dous casos, dous diputados que están pensando en desmarcarse da disciplina de voto, parece que o Partido Socialista vai avalar este proceso mediante o cal Felipe VI vai acabar sendo rei. Bueno, como xa eu penso que coñecido por todos, pois dende Juventudes Socialistas, dende Xuventudes Socialistas de Galicia, estamos mantendo unha postura de coherencia. Coherencia por qué? Porque a nosa organización dentro da independencia, dentro do Partido Socialista, somos republicanos convencidos e si opoñen os nosos estatutos, nada novo, polo tanto. E o único que estamos pedindo no partido é que non se condicione o futuro da propia xeración, non se nos condicione o noso futuro sen consultarnos. Por qué? Porque nos levamos reivindicando moitísimo tempo que se debata no partido, pero bueno, non era o momento, nunca era apropiado debatilo, pero agora que sí que é o momento, pois tampouco estamos a facer, e por iso somos críticos con iso, e aparte, coas faltas de respeto que estamos a escoitar últimamente. Por iso, pois a verdade é que estamos especialmente críticos con este tema. Respecto á votación de mañá, bueno, a votación de mañá, por desgracia, pois non se vota se monarquía ou república. Nos, por iso, queremos abogar por unha reforma constitucional. Non por se mañá votamos a favor da... Porque mañá se votase o decreto do goberno, que podemos entrar a debatir se é mellor ou peor, pero o que se vai a debatir a fin de contas, pois é unha sucesión. Non estamos debatindo sobre o modelo, por iso nós queremos ir máis aló. Temos que apostar pola reforma constitucional, que, por certo, tamén foi o que fixo o secretario xeral do PSDG-PSOE. José Ramón Gómez Besteiro, valentemente, dixo que había que apostar por iso, por escoitar a cidadanía, por facer un referéndum e por decidir que xefatura do Estado quere a propia cidadanía. A parte, eu o que non entendo é, se todos están tan convencidos que vai a gañar a monarquía, por que non o facemos xa? Por que non o levamos a cabo? É a mellor enquisa, non? Claro, é dicir, a mellor enquisa, xa despois da que fagan os medios de comunicación sen cociña, é un referéndum. E aparte, así o contempla a propia Constitución, que é a que agora recordamos que di que a monarquía, sí, bueno, as leis tamén se fai para modificarse, senón non tiveramos avanzado no divorcio, na lei de matrimonio homosexual, no aborto, estaríamos estancados. Rubén, pola súa banda o Bloque, salía hoxe ás rúas novamente en moitas cidades do país. Eu creo que é imprescindible, non? Porque isto da monarquía, eu creo que é unha anomalía histórica, non? Que nestes tempos estemos falando dunha cousa feudal, non? É dicir, un señor imposto... Pero vai ser rei. Un imposto pola gracia de Deus e reimposto pola gracia de Franco, non? Quer dicir, e no seu día co beneplácito das grandes forzas españolas, incluído o Partido Comunista de España, non? Entón, eu creo que é unha aberración. En calquera caso, eu creo que o problema de Galiza non é si Reino de España ou República de España. O problema de Galiza, desgraciadamente, é España, a súa configuración territorial actual e o seu encaixe na configuración actual dun Estado profundamente centralista e profundamente contrario aos intereses colectivos da maioría social deste país. Por tanto, eu creo que é un debate importante, que non é un debate menor, pero que non pode estar non asociado a outro tipo de cuestións. Por tanto, eu quero decidir, por suposto, que tipo de Estado quero, pero, por suposto, quero poder decidir tamén cal é a configuración e cal é a forma que debe, e a capacidade de decidir que pode ter o meu país. Por tanto, eu creo que as dúas cousas van irremediablemente xuntas. Por iso creo que no caso vasco, catalán e galego pois existe unha especificidade evidente. Agora que comentamos o caso vasco, vimos tamén hai un par de días, non? Esa movilización de Gure Escudagó con participación dun coro moi amplo da sociedade vasca, máis de 100.000 vascos que uniron Durango con Iruña. Segundo Isabel San Sebastián, 150.000 etarras, non? Sí, en Twitter. Despois Víctor virá cos seus chíos. Ricardo, son consciente de que a candidatura de Pobo é unha candidatura do Concello de Compostela, mas como veciños de Compostela, desde aquí, como vedes este proceso? Que se está abrindo na xefatura do Estado. É dicir, que non hai proceso, non hai debate, é totalmente todo imposto,
é dicir, dende os poderes, e segue sendo imposto, seguimos sendo, tanto esta vila Compostela como toda Galiza, seguimos sendo unha colonia mentras non podamos decidir o que queramos ser, non? E mentre sigamos con esa imposición, veña unha república ou veña o que sexa imposta dende Madrid ou escollida en Madrid, aquí non podemos. É un apelo á participación popular. Pepe. A ver, eu penso que os resultados europeas, non, o 25M abriu moitos debates a nivel de Estado, non? Quero dicir, vemos o que comenta Aitor, que eu non vou a valorar, quero dicir, pareceme ben, non, o que estás dicindo, pero, bueno, tamén vimos a Felipe González pedindo un goberno de concentración, bueno, vimos unha serie de elementos, tamén unha nova fundación de constitucionalistas, onde está José Bono, Ángel Zaplana, non? De alguna maneira para artellar unha segunda transición, para seguir recortando dereitos sociais, e eu penso que o bo desta clave, que, bueno, a nivel Estado parece que, alén desa segunda transición, ou desa transición 2.0, a xente quere decidir, pero quere decidir sobre todo, non? Quere decidir sobre que educación ten, sobre que servicios sociais ten, sobre que sanidade ten, non? Que son conquistas históricas, non? Que neste momento se están a desartellar, non? Entón, eu penso que nese sentido é moi importante o que ti comentabas de Euskal Herria, non? Esa gran movilización, o tema catalán, pero, bueno, tamén que a nivel de Estado este proceso é moi interesante, eu penso que para Galiza sí que o é, e eu penso que non é un debate só entre monarquía ou república, non? Que hai moitísimas máis cousas, non? Cando están xogando co teito, cando están xogando co pan, cando están xogando con traballo, e nese sentido eu penso que bueno, que vai a ser vamos a ver que depara todo isto, e o de mañá, bueno, pois vai a ser unha gran farsa, non? O 90% dos parlamentarios van a votar que sí a esa nova reforma. Que non representa a maioría social. Que non representa unha maioría social evidente se vamos ás enquisas, non? E vemos que o 60% da cidadanía quere que as urnas se abran e quere poder decidir sobre iso, non? E logo xa para rematar, se Felipe de Borbón quere ser xefe do goberno, xefe do Estado, que se presente unhas eleccións, non? Eu penso que iso é o que ten que facer, se a xente vota e a xente o decide, pois que así sexa, non? Está moi claro que está moi preparado, non? Por eso non queren os galegos que teñen que emigrar. Por eso non quere que se vote, está preparado. Nin que se vote, nin que se coñeza onde veñen os cartos da fortuna da Casa Real. Que xa outra, non? Porque evidentemente non veñen da asignación. Xa por se acaso hai un proceso. Non é pequena, pero non ven a fortuna do señor Juan Carlos, precisamente da asignación do Estado. Que pretende seguir sendo inviolável a posteriori dese rei. É todo un escándalo. En calquera caso, creo que a transición en termos políticos e históricos foi absolutamente fraudulenta para este país, e creo que o que non se pode permitir Galiza é un segundo fraude. E, por tanto, a mí o que me gustaría que a maioría das forzas políticas galegas pensaran e actuaran en clave galega, porque o que teño claro é que a maioría das forzas políticas vascas e a maioría das forzas políticas catalás van a actuar, están actuando nesa dirección, e o que sería terrible, o que sería imperdoable en termos históricos, é que as forzas políticas galegas traicionaran os principios elementais de manter a especificidade e a diferenciación nacional que ten Galiza neste proceso de reformas, sexa cal sexa o camiño que vayan a coller. En calquera caso, eu creo que nós non podemos estar ni un milímetro por detrás das aspiracións legítimas que ten o povo vasco e o povo catalán. Collendo esa última parte, unha pregunta que vos lanzo os catro, e xa pasamos a outro tema, a vista desta situación, vedes algún tipo de mesa política, de forzas políticas no país, non sei, me ven a mente agora o Consello de Forzas Políticas Galegas, na transición, é certo que ali xa competindo coa Plata Junta, pero vedes posible algún tipo de mínimos na Galiza, no país, para a esquerda, para presentarse diante desta situación, diante de Madrid, diante de Felipe VI, ou diante dos acontecementos que veñan, cunha tabela reivindicativa? Eu penso que neste momento tamén existe un movimento por abaixo, que non obedece só ás lógicas partidarias, que está reclamando esa participación e que está reclamando poder decidir sobre o futuro. Tamén se Galiza quere ser un Estado independente ou quere avanzar cara a outros escenarios. Entón, eu penso que nese sentido tamén temos que estar conectados con estas novas maneiras de facer política e ver, evidentemente, nós somos partidarios da Fronte Ampla, de seguir avanzando en cara a esa liña, e non é ampliar sino ver que tipo de alianzas se poden establecer e que parámetros podemos conseguir para artellar unha maioría social que se saquen de desplazar o Partido Popular das institucións, que iso é o prioritario neste momento. Bueno, concordando que hai que votar o Partido Popular das institucións, pois eu penso que hai que apostar realmente por unha reforma da Constitución en xeral. Eu penso que o que nos depara a actualidade da política non son problemas
puntuais, xa é un problema de actualidade. En todo caso, a reforma parece que todo o mundo xa dá por descontado, non? Sí, parece que lle temos moito medo a falar da Constitución, porque aparte, é que comentábame outro día, non, é que as dúas Españas, non, mira, perdade, que as dúas Españas xa está pasado, xa temos outra nova xeración aquí, que estamos falando, que estamos dando novas ideas, que xa temos asumido que aquí existe solamente un pobo, que o pobo galego, o pobo español, que é o que ten que decidir, que é o que ten que afrontar os cambios. E por iso, o que nós sí que queremos é que todas as persoas que sexan representantes da ciudadanía teñen que ser elegidos democráticamente. E aparte, no noso caso, o noso secretario xeral non está capacitado para dirixir unhas primarias, neste caso, tampouco estará para tomar unha decisión como é marcar o noso futuro como partido e a nós tamén para despois ter que dar a cara como socialistas. Eu creo que dabas ti unha clave, Aurelio, que para mí é fundamental. Aquí todo o mundo agora dá por descontado que ten que haber unha reforma da Constitución. Por que? Claro, por que? Porque hai unha data dun referéndum de independencia en Cataluña. E iso o que nos debería dar unha lección a todos, e é que só a movilización, só a presión social é o que move os marcos. Eu, por lo tanto, creo que non é un momento de parches, sinceramente, creo que non é un momento de parches. E eu creo que a única reforma democrática que ten cabida é que se respete o dereito dos povos que integran no Estado español a decidir libremente o seu futuro. Por tanto, ti decías, é posible unha mesa de forzas políticas en base a unha tabela de puntos e tal? Eu digo, hai 2 puntos. E quen este neses 2 puntos poderemos camiñar xuntos. Galiza é unha nación e ten dereito a autodeterminación. Iso sí, o dereito a autodeterminación non como unha entelequia e como un dereito retórico, sino como un exercicio práctico, que nin siquiera se concreta exclusivamente nun momento concreto dun referéndum. Entón, por lo tanto, eu creo que o que non podemos pasar é este momento histórico sin que se recoñeza ese carácter nacional do noso país. Eu creo que sería, antes falado dunha traición, eu creo que neste momento sería unha doble traición, porque o que é evidente que o proceso de avance cara a súa soberanía, tanto en Cataluña como en Euskadi, é absolutamente imparable. Eu concordo con Rubén de que temos, é dicir, aquí os únicos puntos que apoiamos é a soberanía de Galiza e a independencia como galegos. A partir de esos marcos, é dicir, aí podemos artellar algo. O que pasa é que hai que ter unha madurez política, unha madurez de pasar de partidismos e unha madurez de ir todos xuntos a reivindicar o que temos que reivindicar. Simplemente iso. Pois xa como última reflexión, que xa vamos un poquinho de tempo, como última reflexión, como último tema, esa iniciativa legislativa da CIGA que puña sobre a mesa despois de recoller milleiros de sinaturas ao longo do país, ten medidas concretas para facer frente a esta situación económica e social, e o Partido Popular ben porque non considera atinadas a priori esas propostas, ou ben porque considera xa que non son necesarias, en vista dese discurso de que estamos saindo da crise, etc., decidiu reaceitar esa iniciativa que era defendida hoxe por Suso Seixo. Unha breve valoración pola vosa banda. A min pareceme que é unha atitude absolutamente indecente, non a do Partido Popular, non que Beatriz Mato, a conselleira de Traballo, Núñez Feijóo, non estiveran nin tan sequera presentes e só foran a votar para impedir que se dera ese debate indecente. Parecía Feijóo ali ao final para chamar por teléfono. Para chamar por teléfono, votar e simplemente impedir o debate. Estamos cunhas cifras de paro impresionantes, que estas 100 medidas recollan solucións para o metal, para a mocidade, para a creación de emprego, elementos como a banca pública, que están presentes nos landers alemáns, e que son un mecanismo tamén de reactivación económica fundamental, e eu penso que nese sentido é positivo que o sindicalismo nacionalista dé o paso tamén de levar iniciativas ao Parlamento, pero que nos encontramos en un búnker de intolerancia que impide nin tan sequera que se dé o debate. Eu penso que a atitude do Partido Popular eu a calificaría como indecente. Bueno, eu tamén calificaría perfectamente indecente, non? Non necesitan medidas, non? Eu o que creo que unha mostra máis da baixa intensidade desta democracia, se se pode chamar así, non? Quer dicir, un partido que confunde unha maioría absoluta con absolutismo puro e duro, e que pensa que pode tumbar, sin máis, sin dar o debate nin siquiera de fondo, dunha iniciativa social respaldadas por tantas sinaturas de tantos galegos e tantas galegas, non? Eu, en calquera caso, quixera darlle os parabéns á Confederación Intersindical Galega, porque creo que foi un traballo moi serio, moi riguroso, non só da recollida dos apoios, sino precisamente a elaboración desas medidas, e eu creo que o Partido Popular faría ben, en vez de actuar con ese descaro e con ese desprecio, en lerse
esas medidas, porque eu creo que se apuntan medidas realmente interesantes, sobre todo non actuar con esa soberbia nun país onde temos 300.000 desempregados, onde o mellor da nosa mocidade, como ti falabas antes, ten que volver a emigrar como emigraron os nosos pais, e cando temos unha situación xa non só de desemprego, sino de precariedade e eventualidade laboral e unhas condicións e un retroceso en dereitos que son absolutamente abafantes e condenan a este país a non ter un futuro mínimamente digno. Por lo tanto, o Partido Popular o que podría facer, polo menos por respeto, xa non só a toda a xente que asinou esa ILP, sino por respeto a todas as persoas que hoxe están en paro e que o están pasando moi mal, cando menos debatilo e debatilo a fondo. Eu determinaría non como indecente, senón como coherente. Coherente coa súa ideoloxía, coherente coas súas políticas e coherente co que están a levar a cabo en Galicia. Iso é o que están a facer. Por que? O modelo de Feijóo é o modelo das pelotas de goma na rúa. Víamos antes no vídeo. Tamén de recortar todos os servicios básicos, de deixar que 150.000 mozos dende que el goberna emigren porque non lles dá outra cousa que unha maleta. Ese é o modelo do Partido Popular. Como vai a permitir que alguén que consideran inferiores, que non están á altura deles, lles veñan a dicir como teñen que facer as cousas? Ese é o problema que ten o Partido Popular. E iso é o que a eles lles provoca ter que deixar de batir algo que traen estes aquí ao Parlamento de Galicia, que nós somos os que mandamos. Iso é o mensaxe que traslada o Partido Popular, pero non só con isto, con todo o que leva a cabo. Pero isto é xa máis sangrante, porque é a voz do povo, a voz que xa ven avalada das propias sinaturas populares, a que nos deixa perplexos con esta decisión do Partido Popular. Despois, aproban algunhas modificacións en dereitos para facerse os progres polos platós de televisión, pero ao final demostran cal é a súa rancia ideoloxía. O señor Feijóo que mostra é que non só avala as políticas de Rajoy, senón que aínda as fai peor. Ricardo, para finalizar. Para finalizar, nada, decir que realmente o Partido Popular realmente o que actúa é como unha mafia, de arriba a baixo, é que son unha mafia. É que, por exemplo, iso pode extrapolar simplemente a Compostela, que en Compostela temos 10.000 persoas no paro, temos desafiuzamentos diarios, xente que botan das súas casas a diario, temos, é dicir, 10.000 persoas en desemprego e un 25% que dá xente no borde da pobreza. Entón, se para iso non é escoitar, mirar unha ILP, non se importa absolutamente nada, por favor, tenemos que ponderar realmente con querir entre todos nós que eses servizos públicos que nos están a quitar, pois entre todos nós intentalos. Pois aí que vamos deixar. Ricardo Picán, da candidatura ao povo, moitas gracias. Aitor Bozo, PSDG, moitas gracias, boa noite. Rubén Celo, do Nacionalista Galego, moi boa noite. Moi boa noite e parabéns polo aniversario. Moitas gracias. E Pepe Arias, campeón local da Nova, moi boa noite. Gracias. Bueno, pois imos ir xa coa recta final do programa, como sempre, con Vítor Xiadás e o seu control de redes. A volta de Vítor.
porque Galiza precisa dun proxecto de comunicación comprometido. Irmandade TV, a túa televisión galega na rede. Tamén benestar. Benestar. Non pasa nada. É absolutamente necesario incluir a dimensión do benestar en calquera proposta de futuro. Víctor. Fun eu. Víctor, dime. Sí. Pois para rematar, como cada semana, se está por aquí, Víctor Xadás, moi boa noite. Boa noite, Aurelio. Que nos traes? Pois eu veño a falar directamente do tema de Ángel Currás e Agustín Hernández, Compostela, basicamente. Moi ben. E empezo cun chío de Patricia Santana, que comentaba que o telexornal da TVG abre co tema de Susana Díaz e a crise do PSOE en España. Mancha 10 minutos e nada se sabe da grave situación de Compostela, para que se vexa... Pois sí, un pouco na liña de máis do debate de Feijóo nas autonómicas, non? Cando falaba de Andalucía e tal, estas cousas. Bueno, pois... Para que se vexa que tamén son necesarios estes medios de comunicación. Empezo a facer a cuña eu aquí, senón... Tes que meter cuña, senón... Necesario. E continuo cun chío de Ana Guantes, que comentaba que punto final o culebrón de Compostela. Hernández admite que foi Feijóo quen lle pediu que aceptase a alcaldía e que o fixese por amor á cidadanía. Pois sí, o que salía antes na mesa, non? Que ao final parece que Feijóo pois é o salvador, ao final, non? Ao final, por presión del e por esas cousas, pois afortunadamente fixo que Currás reflexionara e se bota atrás e el mundo se titula que gracias á presión de Feijóo Currás se vai, non? Vai a colación o chío que traio posteriormente, que é un chío de Tabuil que comenta que os medios apresentarán a dimisión de Currás como un golpe de temón de Feijóo, non como consecuencia da corrupción sistémica. Apresentarán, é dicir, analizouno a priori, xa. Sí, o sea, analizouno antes de que el mundo sacase isto, e de onte ás 7 da tarde aproximadamente. Que de manual, de manual de comunicación política é unha cousa tremenda, tremenda. Sempre gañan. Sempre gañan. Ao final, Feijóo, que un pouco estaba pilotando esa estrategia de dilatar, que pasara ese 26 de maio, que quedara xa menos de un ano para as eleccións, e ao final é o salvador un pouco da situación. É máis ver como todo o culebrón que houve, porque eu ata hoxe a tardiña non saben se Currás iba a ficar no Concello ou non, se dimitía solo de alcalde ou non, se que vai pasar co goberno. Feijóo ainda non dixo nada. Non dixo palabra de... creo que estaba falando. Públicamente non di nada, pero pola parte de atrás estará aí movendo todo, non? Agustín Hernández é un home de confianza, número 3 ou número 4 do Partido Popular a nivel galego. Bueno, puxeron un home aí para telo todo controlado, enténdese. E remato cun chío de Antía, que comentaba que se Agustín Hernández promete facer en Compostela, o mesmo que nos prometiu as da Asociación Montepindo, que queda na casa, directamente, porque parece non fixo moito a Consellería de Medio Rural para apoiar a situación do Montepindo. Bueno, pois ata aquí. Eles como acumulan, Reyes Leis e Currás acumularon de todo, pois agora Agustín con infraestructuras, sendo alcalde, bueno, a ver o que vai deparando o resto do ano, porque ao final chegarán as eleccións, dirán que os corruptos non están por aquí xa, lista renovada, para a campaña electoral. Renovada está a lista que hai que ter en conta que Agustín Hernández era un número 25. Así que... Era o que pechaba a lista. É que pechar lista antes era algo testimonial, pero que agora xa acaba sendo... Algo importante, hai que mirar a ver a quen colocas ao final, no caso do Partido Popular. Bueno, Víctor, mañá facemos un ano. Que che parece? Parece que foi onte, casi. Sí, conste que eu non coñecín a Irmandade TV sen mesa, solo cos sillóns, mas... Ti chegaches con esta temporada, non? Si, cheguei con esta temporada, e de feito cheguei co directo. Non, tuve un programa antes. Tuve un programa antes do directo, pero cheguei co directo, así que... Bueno, pois se fomos capaces de facer isto nun ano, non? Mal será que non sigamos medrando, non? Esperemos. Sí. Bueno, pois moitas gracias, non? A semana que ven. Obrigada. Bueno, pois eso, vamos deixar aquí o programa desta semana. Na xornada de mañán, pois faremos un ano de emisións de Irmandade TV, un ano onde temos traballado moitos e moitas, podemos dicir moitos nomes, Víctor Xadás, que está aquí comigo
na mesa, Pola, Macarena, que os están nas cámaras, Mateo, Xoaquín, sempre aí moi atentos co son, atando cabos por onde se pode, Javi, Fabián, Taís, Mireia, Antón Escuredo, Pedro Alonso e un longo etcétera de nomes, poderíamos seguir aquí dicindo toda a noite, a todos e todas vos, todas estas persoas son as que fan posible tanto este programa como Irmandade TV, pois o que foi este ano. Darvos moitísimas gracias por ter seguido aí o programa, polas vosas mensaxes, polo que nos vades dicindo, polo que nos vai chegando, parece que cada vez os programas van mellorando, parece que Irmandade TV vai agrandándose. Chega moi rápido esa serie Artemia, mañá mismo empezamos a gravar un programa de cociña, así que son moitos e moitos os proxectos que esta televisión ten en mente e sen ninguna dúbida os ponemos en marcha e sen ninguna dúbida seguiremos medrando ata que este proxecto poda incidir con máis forza na realidade política e social que falta fai. A este país falle falta autoorganización a todos os niveis e, desde logo, Irmandade TV vai contribuir no seu ámbito, no seu eido, que é ter medios de comunicación propios que construan realidade, que nos conten o país e que nos autorreferencien. Pois, despois deste comentario obligado ante este aniversario, desexarvos unha moi boa noite e vémonos a semana que ven. Boa noite.